Compañeros de la banda de música de Sober, bien querido David Cal, orgullo de nuestro país, vecinas y vecinos, amigos todos do Viño de Amande. Moitos de vos credes me escuitado más de una vez que si o paraíso existe, e creo verdaderamente que existe, está aquí en Sober. Bendidos pois a capitalidade do paraíso e a festa de exaltación do seu néctar predilecto. O mellor viño do mundo. Como pregoeiro da 33 edición da Feira de Viño de Amande, o deportista olímpico español máis laureado de todos os tempos, o primeiro que acabou 4 medallas olímpicas. Decime fai uns días o alcalde de Sober que le sirvo este ano de pregoeiro o Parexeiro da Vizcar con a enorme capacidade que ten de loita e inspiración, algo que teño tamén mostrado todos estes anos alegueiros e dificultores desta terra. La Vizcar é un exemplo máis pequeno e diferente e este mesmo podría conducir é prácticamente un deporte moi duro, que exige moita dedicación e moito esforzo. Pero logo de conocer os ocaltos da Ribeira Sacra, teño que dedicar unhas palabras especiais e este pregón a todos os cultores que, dende a época romana, cultivan as vides e elaboran os mellores viños da música.